Os vándalos volveron facer das súas na contorna dos Muiños de Amendo, en Carreira, un espazo que xa ten sufrido destrozos en varias ocasións. Desta volta, os asaltantes arrancaron unha porta e romperon numeroso mobiliario urbano, así como ferramentas e maquinaria utilizada para moer, que formaban parte deste conxunto patrimonial. Dende a Asociación de Veciños de Carreira amosaron o seu malestar polos danos que se están a ocasionar nun espazo tan emblemático onde cada ano celebran a Muiñada de Amendo. Os veciños de Carreira temos un pouco como noso, porque aí é onde se celebra a Muiñada de Amendo, e desde que se celebrou pois fai mes e medio, pois xa sufreu dous actos vandálicos, se digo de estupidez, porque simplemente é de destruir, romper fiestras, romper portas, os elementos do muiño. Entonces, bueno, ás veces te planteas se é máis conveniente que eses elementos pois estén para o disfrute da xente ou estén mellor entre silvas e vegetación. Ás veces é que, bueno, é bastante lamentable. Sobre todo porque o que se está destruindo pois é a pegada que nos deixaron pois os nosos ancestros, ni máis ni menos, non? Solicitan que se incremente a seguridade na zona onde son frecuentes os botellóns e que se endurezan as sancións para os autores destes feitos.